Benvidos ao noso tempo de entrevistas ao Preguntoiro. Hoxe asinábase un convenio entre Cáritas e o Concello de Santiago e hoxe temos aquí o director de Cáritas Diocesana de Santiago, José Anuncio Mouriño, para falar deste acordo, tamén de outros asuntos que teñen que ver coa institución. José Anuncio, moi boas, benvido. Pase ben, gracias, benvido. Pois comezamos precisamente, como decía, con ese convenio que esta mesma mañá asinaba un vostede co alcalde compostelán, con Agustín Hernández. 104.000 euros vai destinar o Concello de Santiago a Cáritas. Toda a axuda é pouca, supoño, e máis nestes tempos que corren. Como valoran esta aportación, ademais nun concello que me parece que é o único ou un dos poucos, polo menos que non van baixando esas partidas, non? Pois certamente importante, daba gracias ao alcalde, porque así como das diputacións e dos concellos na diócesis hemos baixado un 26% as achegas, este, como ben dicías, é dos poucos concellos donde o ano pasado incrementouse sustancialmente a relación económica con nós. Estos son dous convenios, un que é de 70.000 euros, que é de atención primaria, que se fai a través da Cáritas Interparroquial de Santiago, e outro de 34.000 euros é para Vagalume, que é un proxecto onde traballamos con persoas, sobre todo con mulleres, que están no que chamamos na trata de persoas, é dicir, onde están explotadas, onde están vivindo nun submundo. Entonces, con estas mulleres intentamos sacalas a flote. E outro convenio, o de 70.000 euros, pois pretendemos dar unha resposta social. O Concello está conveniado, son os servizos sociales do Concello, coa Cáritas, que a traballadora social de Cáritas Interparroquial de Santiago, desde alugueres, medicinas, roupa, alimentos, recibos, todas esas necesidades básicas que as persoas necesitan, pois é co que procuramos, nos axuda a facer, completar nosos programas. Pois a raíz deste convenio xorde esa pregunta de que papel xogan as institucións, as administracións nas axudas a Cáritas. Non sei se son unha parte moi importante ou a parte solidaria e outra ten o seu peso. A administración neste momento nada máis que dependemos dela nun 20%, o cual para nós nos dá unha forza de poder denunciar, de poder berrar, de poder clamar a favor da pobreza, a favor dos que non teñen voz. Entonces, para nós é moi importante, canto nós menos dependencia teñamos da administración, manexámonos moito mellor, porque temos moita máis liberdade. Cáritas non pode, no día que nos teñamos nosos máis atadas os beizos pechados, non seremos iglesia. Nós somos iglesia de Cristo e temos que defender as injustizas que hai no mundo. Entonces, nosa evidencia non é moito. Hai algunha concellería, digo, como a de Traballo e Benestar Social de Beatriz Mato, que si intentan, e aí prácticamente non temos rebaixas, pero noutras consellerías si efectivamente tuvemos unhas rebaixas relativamente importantes. A administración rebaixou e Cáritas subeu as axudas, é dicir, co cual estamos satisfeitos de como se porta a comunidade con nós. O sea, que vostedes tampouco queren ter especial vinculación coas administracións, digamos. Debemos levarnos ben, pero cada un no seu espazo. É dicir, non podemos misturarnos. Temos que ter unhas relacións boas porque realmente traballamos polo ben común. A administración é a responsable da sociedade, é que representa a sociedade, e a sociedade para nós é a responsable da pobreza. Por lo tanto, se a sociedade é a responsable da pobreza e a administración é a representante nosa, pois teñen que estar tamén pendentes do que ocorre na cousa, no acontecer diario. Por iso digo que temos que levarnos ben e procuramos levarnos ben e, en xeral, temos moi boa relación coa administración. De todas formas, acordos como o de hoxe que se firmou co Concello de Santiago tamén, como dicía ao principio, benvidos sexan, non? Aínda que non queiran ter esa dependencia de... Moi ben, non, porque nos axuda a mellorar os servizos en Santiago. Todo que sea mellorar os servizos, o cando eu digo non queremos dependencia, necesitamos aí de ter dependencia. Pero se con esa dependencia, se con esas cousas nos podemos mellorar os servizos, bendito sea Deus. É dicir, isto nos axuda a nós a que podemos achegas nosas, en vez do mellor dedicalas en Santiago, podemos dedicalas en outras zonas onde temos menos axudas da administración, o cual, dice, o noso que temos é
Eso que se facía ben nos feitos apóstolos, que os primeiros discípulos de Xesús vendían o que tiñan, puñan todo en común e repartíanlo. Nós o que facemos é, a comunidade nos entrega cousas para que nos as repartamos ca máxima xustiza entre as persoas necesitadas. Estamos facendo o mesmo de fai 2014 anos. Entonces, benvido sea, ten que ser benvido. É dicir, falamos de 104.000 euros, que é unha cantidade moi importante nestes intres, onde se están baixando en moitísimos sitios. Imos entón con esa parte solidaria, digamos, que Cáritas pretende axudar a través da caridade da xente. A día de hoxe, a xente é solidaria? Nótase esa... A xente solidaria por un motivo. Si nós hemos aumentado as axudas do ano 13 con respecto ao ano 12 nun 26% máis menos, hemos pasado de número redondo de 5.400.000 a 6.500.000, iso saliu de algún lado. Por exemplo, as colectas, esa colecta que se fai o primer domingo de cada mes, onde temos a Cáritas institucionalizada nas parroquias, aumentaron un 45% en plena crisis. Iso é moi importante. As axudas de distintas fundacións e organizacións, pois falo de memoria de un 100 e pico %. Isto para nós nos dá un pulo, é dicir, unha ilusión, a gana de traballar, porque vemos que a sociedade comparte, que a sociedade confía en nós. Entonces, nós o que temos que dar esa resposta á sociedade é repartirla ca máis xustiza. Dicir, eu dicía antes, nós hemos incrementado as axudas e non temos isto pechado. É dicir, donde haya un problema dun ser humano, Cáritas debe dar unha resposta a ese problema do ser humano. Hai moitas ONGs, moitas asociacións, institucións que intentan axudar e a veces a xente é un pouco escéptica con dar cartos ou dar outro tipo de axudas. Pensa que con Cáritas a xente confía un pouco máis? Ou ten esa percepción un pouco de que é mellor que a xente se fía máis pois polo que vostede di, pois a xente vai á misa un domingo e si dá cartos para esa colecta? Son o menos indicado a dar unha resposta como eso. Nós si vemos que, por desgracia, si estamos recoñecidos socialmente moi ben. E digo por desgracia porque é debido á gran crisis que hai. Iso non debera ser así. Procuramos actuar con xustiza, procuramos actuar con moita claridade. Nos ora, as nosas contas son auditadas. Dicía antes, queremos que a sociedade, que a comunidade nos dá para que o demos, que o fagamos dun xeito claro e transparente, e que a comunidade sepa a donde vai seu óvulo, a donde vai seu diñeiro, os seus alimentos ou súa roupa. Queremos ter caridade. Cada un, pois me imagino que intentará facelo ben. Claro, eu non sei se o facemos ben ou mal. Iso depende da sociedade. Bueno, os resultados están aí, parece que a xente colabora con vostedes, ademais, nese tema que vostede di da transparencia, están unhas memorias que vostedes presentan cada ano con respecto ao que foi o ano anterior, que aí está todo recollido o seu traballo, e ademais, de aí podemos sacar moitos datos sempre. O pasado mes de xullo presentaron a memoria do 2013, non sei se hai algún dato que vostede destacaría, pero, por exemplo, temos que prestar unha axuda alrededor de 85.000 persoas, que é un incremento bastante importante con respecto ao 2012. Non? Pois é un incremento de un 10,39%, máis menos, casi 8.000 personas, 8.000 personas de incremento. E por eu creen que a mellor que non subiríamos, porque creen que se estábamos chegando ao teito. Non hemos chegado ao teito, seguimos incrementando. Non sei o que pasará este ano, pero a pobreza cronificouse. Hai unha pobreza de larga duración para nós, que é os que levan máis de 3 anos, xa no paro. Destos deixan de percibir xa ninguna axuda. Estos van ter que acudir a algún lado, tanto a Cáritas como outras organizacións sociais que están aí na rúa. Non sei como serán este ano. O gallá atendamos menos xente. E se é porque a xente mellorou seu nivel de vida, pois bendito sea Deus. Se hai que ascender máis, hoxe a mañán falaba nas vecinas de seguir abrindo a man sobre o que é alimentos perecederos e alimentos infantís, para que
a xente hai unha alimentación máis ou menos decente, digamos, entrecomillado, pero seguimos mirando moito para onde están rapaces. Nosos obxectivos siguen sendo as familias monoparentais, as familias que teñen fillos pequenos e as persoas maiores. E son uns colectivos, hai máis, pero estos nos preocupan moitísimo porque son os que queremos que somos máis indefensos. Entonces, nos intentamos paliarlle no posible as carencias, que teñan a vida máis digna posible, que non vivan dunha vida indigna. Deus nos fixo para que vivamos con dignidade. Nos loitamos para a dignidade das persoas, nos loitamos para que o ser humano se defenda por si mesmo, nos loitamos pola promoción do ser humano, loitamos para erradicar a pobreza, non para paliala. Que agora hai que facer asistencia, pois non queda máis remedio. Ese non é o objetivo de Cáritas. O objetivo de Cáritas é a promoción do ser humano e loitar para erradicar a pobreza. Ese é o gran objetivo que prendemos en Cáritas. En algúns lados, algunhas veces conseguímolo, outras veces non. Pero a asistencia, e que se me entenda ben, non é nosa misión. Agora facémola porque non queda máis remedio. Porque o ser humano, o home, a muller, o neno, a nena, ten que comer. Hai que ir adaptándose, digamos, un pouco aos tempos, non? Como Viñeron estes camaleón. tempos malos e vostedes tiveron que dar un pouco ese xiro, mellor. Como, no, dicía antes, nós temos que dar unha resposta á necesidade puntual que a persoa pode ter. Neste momento, pois a cronificación do paro, esta gran crise económica, pois apareceu que moitísima xente pois non ten para poder comer, a xente non ten para poder pagar o recibo da luz, nin do gas, nin dos alugueres, nin da comunidade. Entonces temos que dar unha resposta a esas familias que a veces están desesperadas, ou esa nai que di, e hoxe que eu de comer ao meu fillo. Aí non hai máis remedio que actuar con rapidez para solucionar ese problema. Ademais que constatamos, segundo a memoria que vostedes presentaron, que cada vez hai máis pobreza entre a xuventude. Van baixando os ratios de idade, non? Pois falamos no 2013 de 30 a 39 anos. No anterior falábamos de 40 a 49 e no anterior de 50 a 59. Parece que van así os... Sí. Vamos baixando. Iso nos preocupa moito. Como nos preocupa o gran aumento que hubo en persoas que están de universitarios. Falamos dun 70 e tantos por cento de aumento. Falamos de 2.2 a 5.4, de que de suba. Isto é unha barbaridade, porque antes a xente que viña a nós pois era con estudios primarios, outros sin estudio ningún, pero ahora nos preocupa que, claro, falamos de 5 e pico por cento, pero é moi alto, pois falamos de un incremento do 79%, máis ou menos, que hubo de incremento. Iso tamén nos preocupa moitísimo o que nós chamamos os pobres con gravata, esas persoas que tuveron un emprego moi digno e vestían con gravata e que agora están na rúa. E moitos desos, a perder a súa autoestima, están dormindo nos caixeiros. Nunca se viron nas cidades tanta xente pedindo. Pero igual en calquer cidade, grande ou pequena. Antes se víase nas grandes. Pois se non me pueblo, en Vila García, pois está orde do día. Pero vou para os máis pequenos e tamén os vexo. É dicir, non é un problema xa da gran cidade, os transeúntes ou a xente que durme en caixeiros ou nos bancos. É un problema que creo, falando con outros compañeros de outras Cáritas diocesanas, nos pasa no noso país. E vostedes ven estes datos e sin datos, como vostede vai un pola rúa, xa ve cal é a realidade, non sei se asusta, se dá moito respeto, porque vostedes teñen esa responsabilidade de querer prestar esa axuda, e cada vez ven que as cousas parece que empeoran en vez de mellorar. Non sei como se senten, como se vive iso dentro de Cáritas. Nos temos que dar esperanza, temos que dar ilusión, porque traballamos con persoas que ven sin esperanza, sin ilusión. Nun gran día de sol, hoxe temos sol, onte chovía, máis menos, hoxe temos sol, pero eles ven un día oscuro, de tormenta, de néboa, non ven. Nos non podemos considerarnos derrotados, nin sin esperanza. Nos temos que irradiar, e desde aquí falo con forza, irradiar esperanza, ilusión, gañas de vivir. Hai xente, e isto sí é triste, perdeu as ganas de vivir.
nós temos que esas persoas que vemos por aí e que acuden a nós, que salgan, se chegaron con a cara de tristura, que salgan cun sorriso nos beizos. Eso é o máis bonito, e como nós nos encontramos satisfeitos do noso traballo. Ilusión, esperanza e ganas de vivir. Pois esa mensaxe que quede aí ben clara, a ver se lle dá esperanza a alguén que nos estea vendo. Non quero despedilos sen falar tamén dese comedor que vostedes poñen en marcha en Cáritas no mes de agosto polo peche da cociña económica. Entón, asumen vostedes un pouco esa función que fai a cociña económica durante todo o ano, un comedor que está instalado no Colexio de La Salle, comezou a funcionar, polo tanto, o venres pasado, que foi o día 1 de agosto. Como foi estes primeiros días? Moita afluencia? Pois o primeiro día pasaron 173 persoas, cunha media de idade entre 40 e 50 anos, que é unha media de baixa, cunha proporción mulleres-homes, 80% homes e 20% mulleres. Pareceme nas mulleres tamén unha proporción moi alta. Estamos falando dun sector que era prioritario de homes. Hoxe, por desgracia, como decimos en Cáritas, a pobreza ten máis cara de muller. Entón, iso vemos que está aumentando. Eu aquí aproveito para darlle a Salle as gracias porque fixeron un gran esforzo para que pudiéramos dar esas comidas. Eles están en obras, onde teñen o comedor e as cociñas, e ali fixeron un oco para meter o comedor. Contrataron un catering para que a xente en Santiago poida comer un plato quente ou 2 platos quentes ao día. Isto é de agradecer a Salle. O convenio que fixemos en atención primaria co Concello, alguna parte tamén vai para financiar este comedor. En fin, este comedor, digamos, está financiado por todo Santiago, porque a Cáritas interparroquial, a través das Cáritas parroquiales, hai unha axuda diocesana, pero bueno, isto de todo, digamos, do pueblo de Santiago, co seu Concello, e a súa organización, como poida a Salle, que eu creo que a Salle tamén forma parte de Santiago, son os que dan unha resposta a estas persoas que non teñen o que, se van a comer ali, van comer quente, van comer dunha forma ordenada, e ao mellor, pois, aforran un paquete de tabaco. Bueno, todo o mundo ten dereito a fumar ou tomarse unha cerveza ao mellor o día. A xente a veces espántase, e igual algún dos que me escoite pode decir iso. Eu defendo que a xente ten dereito tamén... Algún vicio por aí, non? Algunha cousiña, algunha cousiña. Bueno, pois, como dicimos, cos tempos que corren, a veces un vicio tamén é un pouco de sol, sexa a cousa, non? É un sonriso. Pois este comedor, como decimos, que comezou o venres, moita xente, polo que nos di vostede, non sei que expectativas hai de cara ao resto do mes, se pode ir aumentando... Pode que si, interpretemos que ahora queremos que pode baixar ahora mellor, pero a partir do día 15 calculamos que igual podemos chegar a punta de 200 persoas. Aquí dicía que isto corresponde ao Concello de Santiago, ás Cáritas parroquiales. Teño que dar as gracias, máis que nada, don Julián, o arzobispo, nos dixo que o dixera, hai esos voluntarios que están axudando. Sin esos voluntarios non podíamos facerlo tampouco, porque se financiase todo, sería impensable. As axudas que fan os voluntarios para servir, para atender, para facer bocadillos, iso é unha labor encomiable. O noso esforzo está no voluntariado. Non solamente se fan as cousas con cuartos. As cousas con cuartos non salen do corazón. Do corazón sale cando un dá algo de se mesmo, que son os que fan estes voluntarios. Porque, ademais da cousa material da comida, é falar, acompañalos, escoitalos. Esas persoas están necesitadas de que alguén as escoite. E, sobre todo, que se escoite unha persoa normalizada, porque eles viven nun mundo que é o mundo da rúa, e o mundo da rúa é un mundo cruel. Entonces, que eles unha persoa, digamos así, normalizada, porque ten unha vida normal, fale con eles, iso é un rayo para eles tamén de luz. Entonces, é moi importante estas persoas que nos están axudando seu traballo. Outra cuestión que quería falar hoxe con vostede é o tema dos cursos, porque falamos desas axudas que vostedes dan, axudas urxentes, pois como darlle de comer á xente ou darlle un teito, pero logo están os cursos que vostedes fan para axudar tamén
un pouco a integración, non? Cal é a valoración que fan? Nos fixemos na nosa diócesis 36 cursos, por os cuales pasaron 540 persoas, pero o máis bonito, o que máis me gusta a min dicir, ou presumir humanamente, é que hemos insertado 163 persoas, un 30% de inserción. Iso é moi importante, que o 30%, 163 persoas, non teñen empregos continuos, pero traballan 15 días, un mes, 2 meses, 3 meses, volven a traballar. Xa hai uns días en que non dependen de ninguén, dependen deles mesmos. Iso é o máis importante que vai ser. Eu falaba da formación, pois estes cursos pois, nos dedicamos, que falamos de aí axudounos varias, é dicir, a Fundación Barrié, a Fundación Amancio Ortega, Reale, outras asociacións e propios fondos nosos, casi invertimos 500.000 euros. Pero si hemos insertado 160 personas ben invertidos e ben gastado está ese dinheiro. Estamos moi ledos desas insercións. Non temos queixa, neste ano seguimos abertos á formación e, se Dios quere, temos pensado, mentre podamos seguir facendo formación, porque iso é insertar as persoas, iso é axudalos a promocionar, iso é sacalos do risco da rúa, do risco da exclusión social e que se volvan a considerar seres humanos normales. Pois ogalla que siga o bo camiño, que se siga podendo axudar a máis xente a través deses cursos e que cada vez haxa menos xente nos comedores, que iso será un bo sinal. José Anuncio, moitísimas grazas por estar aquí con nos. Gracias a vos. E nos deixámolo aquí, mañá voltamos con máis entrevistas no Preguntoiro. Graciñas por atender.